Nuestro tesoro, el vino. Nuestro palacio, la taberna. Nuestros fieles compañeros, la sed y la embriaguez. Muy bien, ¿eh? Vas a ayudar precisamente donde hay más gente. Muy bien, muy bien. Porque yo ese año lo pasé fatal. Son los bichitos estos que se ponen en bola, ¿sabes? Cuando pues eran, pero a cientos, ¿sabes? Cogías un racimo y eran todo cochinillas y 2 uvas. Sí, gusanitos. Este ano que hay son escalopendras, esta que hay una rosquillita así negra. Sí. Sí. Mil pies, Pues, entonces, sí. Pues no lo vi. esa negra. No. Esa fauna asociada a todo esto. Los mediocres y los orgullosos establecen un distingo entre cuerpo y alma. Yo solo sostengo esto. El vino destruye nuestros temores y nos da la quietud perfecta. Empezou o día. Empezou o día e a mellor maneira de empezar o día é controlar a maduración da uva. Para iso que se fai é tomar unha mostra o máis homoxénea posible dun palé de uvas neste caso para saber o grado de azúcar da mesma. Este grado compróbase mediante sacase unha pequena extracción de mosto e comprobamos exactamente que grado de azúcar vai ter futuro grado de alcohol. Neste caso pois serían 14,1. Unha vez que controlamos a uva e precisamente se paga en función dese grao, o que facemos é procesala metendo nunhas cintas que van directamente a unha prensa. Estas cintas, construídas en aceiro inoxidable, están dotadas de mecanismos que protexen a uva totalmente e chega intacta á prensa. Neste caso, da prensa sufrirá un proceso de maceración e para ser prensado ao día seguinte para ir directamente aos depósitos. Da mellor uva, o mellor viño, por suposto. El vino, al brindarte su calor, te libertará de las nieves del pasado y de las brumas del porvenir. Y al inundarte de luz, romperá tus cadenas de galeote. Vale, es que se cae, se puede pegar un golpe en la cabeza. Entonces, ven para que se lo ando. Ahora. Nada me interesa ya.
levántate para brindarme vino. Tu boca, esta noche, es la rosa más bella del mundo. Escancia vino, que sea carmín como tus mejillas y mis remordimientos ligeros como tus bucles. Temos as uvas na prensa sufrindo unha maceración para ter unha levadura. O que temos despois, unha vez prensado, o que temos é mosto que ao día seguinte, con esas levaduras, temos unha fermentación. E nós o que queremos nesta industria, por suposto, é viño. Para iso temos estas cubas de fermentación que están dotadas dunhas camisas para refrixerar. Por que? Porque o mosto, se o deixamos fermentar solo sin control de temperatura, podría alcanzar uns 50 graus e as levaduras non son capaces de fermentar. E con isto o que fermentamos é unha temperatura de 18 grados refrixerando estas cubas. Con iso temos que a duración da fermentación é de 15 días aproximadamente, mantendo todos os aromas propios do mosto e con el propios do viño que nos servirían para ter un viño de calidade. Este control, nunha bodega deste tipo, temos un cadro aquí de control, é total, control total, para precisamente ter un viño destas cualidades e destas características como é o albariño. Pues esto es mirar la densidad del mosto y así podemos saber el grado alcohólico que puede dar el vino. Es la primera medida que se hace. Todas estas cosas, ¿verdad? Para que esto se utilice en la mesa. Va, una. Va a salir una sucia. De cerca, para que algo salgáis, no sé. Díselo al chico. Pues eso delante. Las cosas, las otras, y así. Este para mirar a densidade do mosto, o contido que ten en azúcar. De eso logo che dá xa... Sí, ves, vai diminuindo a densidade a 85. Ahora se revisan los clavillos, que no ceda el casco. No se debe apretar rápido, la prensada debe ser lenta, tranquila. Dices que el vino es el bálsamo por excelencia. Tráeme todo el vino del mundo. Punzan tantas heridas mi corazón. Todo el vino del mundo y que guarde el corazón todas sus heridas. Ben, vemos os depósitos que son de acero inoxidable. Por que acero inoxidable? Bueno, porque é o mellor material para refrixerar e todo o viño branco debe ter acero inoxidable, debe ser refrixerado e é o mellor material, que non aporta elementos extraños ao viño. Estes están sustentados sobre patas, como podemos ver, para proceder á limpeza dos mesmos por debaixo deles. É necesaria nunha adega, a limpeza é peza importantísima, fundamental, sin ela non se pode facer un viño de características importantes. Outros elementos que poden ter os depósitos son as chaves, tamén así mesmo do mesmo material, e incluso neste depósito temos un buscaclaros para seleccionar distintas alturas do mosto para poder programar que mosto vai a uns depósitos ou a outros.
Asemade, tamén cada depósito está dotado de un cataviños e un termómetro que, independentemente do cadro digital, pois aquí tamén é outro medio de control para o persoal que este abaixo poder controlar a que temperatura fermenta. Neste caso falamos de 18 graus centígrados. E ademais un cataviños para tomar a mostra, tanto para catalo aquí in situ como para levar ao laboratorio. O laboratorio peza fundamental nunha adega deste tipo para o seu control. E finalmente podemos dicir que ten unha tapa, unha boca de home, que se pode tapar desta maneira, que aparte de servir para lavado, pois pode entrar unha persoa ao seu interior para comprobar o estado sanitario do mesmo. En depósitos desta altura, estamos falando de depósitos de 7 metros, é unha peza importante esta tapa ou boca de home. Toda mi juventud retoña hoy, escancia vino, no importa cuál. No soy delicado, en verdad, al mejor lo encontraré amargo como la vida. Estamos en Cambados, no corazón das Rías Baixas, que é unha das zonas de principal importancia de produción da uva albariña, que é a variedade estrella na denominación de Rías Baixas. Aquí nesta zona xúntansenos unhas características de produción vitícola que fan que seña unha zona única no mundo. Por un lado temos uns suelos de orixe granítico que fan que no seu orixe dean uns suelos moi arenosos, como vedes é unha terra moi suelta, e fai que drene perfectamente toda a precipitación que temos aquí provocada pola influencia do mar. Gozamos dun clima oceánico que fai que teñamos unhas temperaturas suaves ao longo de todo o ciclo, prácticamente sin xeadas, e que ademais provocan unha maduración moi lenta. Isto quizás é unha das características principais e que diferencian moito os viños blancos producidos nestas zonas de outras zonas tanto de España como do mundo. Aquí as maduracións son moi suaves, son lentas, manteñen un nivel de acidez importante e fai que ao final o resultado sean uns viños pois con unha frescura e unha redondez pois extraordinaria. Se vedes aquí o racimo, o albariño é unha uva redondiña, un racimo pequeno. Eso é moi importante a hora de producir viños de calidade, porque a proporción de piel con respecto a pulpa é elevada e fai que os viños señan moito máis aromáticos. Levamos aproximadamente 20 días esperando este momento. Hoxe estamos en pleno proceso de vindima, estás iniciando o que é a recollida da uva na nosa bodega, e nestes 20 días, no transcurso destes 20 días, pues levamos facendo unha serie de controles e esperando a que chegue este momento. Nos, fundamentalmente, sempre estamos falando de grado alcohólico, de graduación, de contido de azúcares. Ese é un dos parámetros facilmente medibles que utilizamos para detectar ese momento óptimo de maduración. Paralelo ao contido de azúcares, o que é a graduación, o grado alcohol, están os outros parámetros que son os que llevan a dar a calidade final e a característica típica dos nosos viños. Entonces, a parte do que é o contido en azúcares que vai subindo, que necesitamos días de calor, días de sol para que vayan desecando, vayan poñendo douradas as uvas, que tamén é moi importante, pois aparecen, por un lado, hai unha transformación do que son dos seus contidos nos distintos ácidos, hai unha transformación que fai que ao final cheguemos a ese punto óptimo de acidez, e ao mesmo tempo o efeito de ter uvas douradas e incluso lixeiramente acastañadas, como podemos ver aquí algunha, ou incluso en algunha outra uva por aquí,
que nos podemos fixar aquí, este tono acastañado, é o que nos está dando que se produciu tamén a maduración das pieles da uva, do que se chaman os ollejos. Nesa maduración das pieles vamos a ter, ademais, pois unha composición aromática con notas moito máis maduras, e é o que se busca pois nos grandes viños albariños, non? Normalmente, cando se vendima, tamén se suelen sacar estas uvas, se deben sacar estas uvas que están algo afectadas de alguna enfermidade, para que vayan o máis sanas posibles ao que é o proceso de elaboración. Este, digamos que sería un acio que está no momento ideal para ser vendimado. Oigo decir que los amantes del vino serán condenados. No hay verdades comprobadas, pero hay mentiras evidentes. Si los amantes del vino y del amor van al infierno, vacío debe estar el paraíso. Esta sala é a que nos chamamos taller sensorial. A cata de viño é unha cata complexa. Estamos falando de que un viño ten unha serie de componentes moi variados e non é doado desde os primeiros momentos pois intentar identificalos. Entón, nos intentamos nesta sala que a xente teña unha primeira impresión das fases da cata e empezar a entender como se realiza unha cata. Témola dividida en tres zonas que son zona visual, zona olfativa e zona gustativa. Esta é a zona visual. Aquí temos representados unha pequena mostra das máis de 300 cores, matices distintos que poden ter os viños. Pero é unha información interesante. Inda que non sexa unha información directamente relacionada ca calidade do viño, sí que nos vai a dar información. De feito, se un viño ten oxidación, vai a ter un cor máis dourado, se ten pozos, vai a ter partículas de suspensión, xa nos vai a dar información, dende logo, se o viño é máis xoven ou é máis vello, os destellos verdosos van a identificar o viño como un viño como de elevada acidez. Eso é os primeiros pasos que temos que dar para empezar a entender o viño que temos dentro da copa. A segunda fase da cata é a parte olfativa, probablemente a parte máis importante dun viño. O que temos estas mesas son unha serie de esencieiros que conteñen aromas en estado puro. Entón, os aromas dos viños normalmente divídense en aromas primarios, secundarios e terciarios. Os primarios son os aromas que proceden directamente da uva. Estamos falando de aromas de froitas, de flores, de ervas. Aromas secundarios son aromas lácteos que se orixinan na fermentación, e aromas terciarios son os que lle aporta a madeira, en caso de que o aroma este en contacto con a madeira. Pues, por exemplo, nesta parte o que tratamos é que a xente primeiro probe o aroma, intente identificalo, porque todos eles son coñecidos, son familiares, e que se non identifica, que levante a tapa, e aquí podes saber cal é o aroma que contén o esenciero. É moi importante, cando falamos da parte aromática, que nos sexamos tamén capaces de distinguir se temos un defecto nun viño. Casi a parte fundamental antes de distinguir que clase de viño é. Nesta segunda mesa, aparte de aromas secundarios e terciarios, tamén temos aromas defectuosos, é dicir, pois un aroma de auga estancada, un aroma de acético, de viño cando o viño está viñegrado, ou un aroma de sulfídrico cando ten un defecto de elaboración do viño. Definitivamente o aroma é moi importante, pero o sabor é fundamental tamén. Pero o sabor, solo hai 4 sabores que nos podemos detectar ca nosa lingua, con nosas papilas gustativas, que son o sabor ácido, o doce, o amargo e o salado. Nestas botellas encontramos solucións moi baixas de cada un destes sabores. O que tratamos é de intentar identificar, probalas todas e intentar definir cal é o salado, cal é o dulce, cal é o amargo, cal é o ácido. Non existe ningún outro sabor que nos podemos detectar ca lingua. É dicir, cando a veces falamos de sabores de fresa, sabores de mantequilla, sabores de vainilla, eso non é un sabor, é un aroma. O que pasa é que cando temos o produto dentro da boca, estamos cheirando por o interior da nariz. E por eso consideramos que é un sabor, pero realmente sabores só son esos 4 que estaba comentando. O final da mesa xa estamos falando de sabores máis complexos porque están combinados entre eles. Amargo e salado, doce, salado, amargo, é máis complicado a segunda fase.
E o resto da sala, da habitación, está dedicada ao resto de complementos relacionados ca cata e co consumo de viño. É importante decir, a información que temos aquí, é importante decir que o momento no que celebramos a cata é fundamental para o resultado final. É dicir, por exemplo, é moito máis doado facer unha cata antes de comer, cando non temos unha saturación de sabores, de aromas, e cando temos apetito, que unha vez que acabamos de comer, que en esos momentos ni nos apetece ni somos capaces de detectar de xeita da vida. E aquí temos o resultado final. Isto é un albariño, o aspecto visual do albariño é unha cor amarilla pálida, con destellos dourados, brillante. No aspecto olfativo é un viño moi agradable. O aroma do albariño non é un aroma excesivamente intenso, non é un aroma potente, sino que é un aroma elegante, un aroma sutil. Ten recordos de froita especialmente, de froita cítrica, de mazá. Ten tamén recordos de melocotón, conxunto moi agradable, moi equilibrado. En boca é intenso, é potente, persistente, dá unha sensación de frescor na boca, de viveza. A persistencia fai que o viño despois de segundos todavía tiñamos o sabor na boca, moi agradable. E estas características de viño afroitado, viño primario, conseguímolas ca elaboración en acero inoxidable. Sin embargo, nesta bodega, como en outras bodegas desta zona, sempre nos últimos tempos estamos a facer unha labor de investigación, de innovación, descubrindo novas formas de cultivar o viño, de cultivar as uvas e de elaborar o viño na bodega. É moi importante tamén a elaboración en barricas de roble, como as que vemos neste túnel. A madeira de roble aportalle aromas terciarios ao viño. É curioso porque os aromas terciarios poden ser moi peligrosos se excedemos con eles co tempo na barrica, porque apagarían os aromas primarios, que son os aromas propios da varietal, non? Aromas a froitas. Entón, o importante é buscar unha madeira como a que utilizamos aquí, que é unha madeira moi suave, moi sutil, que lle aporta tonos de vainilla, tonos tostados, tonos ahumados, sin ocultar os aromas característicos do albariño, que son os aromas cítricos e de frutas. Nadie puede comprender lo misterioso. Nadie es capaz de ver lo que las apariencias ocultan. Todas nuestras moradas son provisorias salvo la última, la de la tierra. Bebe vino, basta de palabras vanas.